che bo, como que non? Mirade, receita que ademais empeza con forno. Vamos aló. Funcións de cocción, antes dos vos días, que maleducados son, por Dios. E por aquí, calor convencional, eso sí, hoxe, tranquilo, pase niño, vamos baixar tamén o volumen, 160 grados. Veña, e antes de nada, imos facer unha cousa. Vou na meter máis en baixo esta varilla para despois que este todo colocadiño. Como que non? Agora sí, moi bons días, familia, que tal estamos? Vaya receita que traio hoxe, Cuidado, cuidado, cuidado. E digo cuidado porque mira, cando... Isto é unha cousa, cando ti pensas en comida, a saliva empeza a sair por todas partes. Eu agora estou pensando nunha receita que me encanta, que é a lasaña, pero hoxe lasaña de agulla desmigallada, nada de cortar a pequeno, nin decirlle ao chacineiro ou carniceiro neste caso que nos faga unha carne picada cunha volta con dúas, que moitas veces falamos como queremos, unha ou dúas voltas. Non, hoxe imos facernos o propio guiso con esta agulla de tenreira, ímola a desfiañar despois ben bonita con esas verduras, imos facer un tremendo lasañón cun bechamel de romero que ides flipar. De Romeu, vamos aló. Mira, por aquí temos un pouquichiño de agulla de tenreira. Tamén temos algo de queixo. Unha lasaña sen queixo, imposible. Temos cenoria, temos allos, un pouco de noz moscada. Temos ese Romeu que vos contaba e que tamén vou empregar un pouco fresco. Temos un pouco de viño. Temos caldo de carne, neste caso caldo de tenreira, xa un fondo oscuro, vale? Porque vamos facer unha cousa bonita co bechamel. Un pouco de leite. Temos tamén aquí esta fariña, esa manteiga, a cebola que se me pasou, pero que vai ir xunto con esa carne. E, por suposto, hoxe as lasañas xa precocidas para facer o noso tremendo de receitón. Vamos que teño receitón. Moi bons días, Lidia, que tal? Bos días. Como estás? Estou ben. Hoxe ves guapa non, o seguinte, gústame. Veño guapa, hoxe veño máis elegante. Guapa non, o seguinte, xa dixen, o seguinte, guapa ves sempre. Mira o que imos facernos agora. Nós imos facer unha lasaña con agulla de tenreira. E como me gusta a min esta parte, porque se a faz ben, que a carne o caldeiro tamén se pode facer un pouco con esa tal, que non é a parte perfecta, xa o sabemos todos na casa. Pero poderíamos atopar calquer corte de carne para facer isto. Pero mira, hoxe collín como esa carne que a veces queda un pouco sequiña se non a faz ben, e ímola guisar como che digo eu, en vez de lume de carozo, xusto tal, con un pouquiño, con moito cariño, con moito amor, para que despois desfiañe perfectamente soliña e fagamos, pois, a zaragallada dunha lasaña espectacular. Neste caso, o que imos facer é, como case sempre, ir selando, de acordo, un pouco, un chisco de carne. Despois vai ir para unha bandexa de forno, que nos collerá seguramente aquí, xa deixo todo preparadiño, e empezamos co lume. Vale, isto ao final, lasaña, pouco ten, Vamos a xogar un pouco con ese bechamel, como vamos facelo, porque non, hoxe con un pouco de Romeu, vale? Pero, sobre todo, e o máis importante é o que vamos meter dentro, esa zaragallada. Dame igual que sea peixe, que sea só verduras, que podría ser perfectamente esas verduras, moitas veces, que isto falo sempre, e gústame comentalo, eu son pouco de tirar, vale? Eso sabedes na casa, e que non me gusta demais, e que creo que non ten moito sentido o de tirar cousiñas, pero podería ser importante pensar que ás veces cando nos restaurantes ou sitios fan moitos fondos quitan as verduras e despois esas verduras a veces tíranas, non? Eu, hoxe, que as verduras que vou facer esa carne que vou guisar, pois 2 horas e media, moi posiblemente, esta carne ten un pouquiño da súa historia para facela desta maneira, esa verdura vou na meter na zaragalla, é dicir, vou aproveitar todos os zumes da carne, desas verduras, toda esa historia, triturar e facer que todo sexa moitísimo máis, eu que sei, como se dice, ben xugosiño, non? E que aínda que non a empregues na mesma elaboración, podes empregar noutra, quero dicir, eso de tirar as verduras do caldo non ten moito exactamente. Sentido. Vale, o primeiro que facemos, polo tanto, é coller esta carne. Mirade, vamos sacar isto xa por aquí. Sempre que este sequiña para pillar o aceite así no seu sitio e que salte pouquiño, isto é importante, así que damoslle unha traballada así, que a veces, bueno, pues, esa pouquiña sangue que lle pode quedar, un pouquiño de todo. E mirade que é unha parte que ten, pois, zonas así. Sabes onde está a agulla, ti? No. Pois despois do pescozo... Non sirvo para carniceros. Despois do pescozo da tenreira, así está. A agulliña, así un pouco por aquí, o pasa que o pescozo dun terreiro dunha vaca é un pouco máis grande. Pero despois vas baixando pola pata traseira, está a tapa da pá.
por exemplo, que é a mítica carne que tamén me encanta, que di que é de segunda clase, nada como estas, hai que saber facelas. Aquí o que facemos nós é darlle un pequeno corte, mirade, que xa me está dicindo por onde teño que ir, porque ten como esa parte tranquiliña. Eso é. E dende aquí, o que imos facer, mira como se afasta. Mira como... É que está co coitero así. Mira como se afasta. Digo, Mira, outra cousa non, pero... Eu non me quero cortar, pero podermo cortar. Ahora que te corte a ti, non se cho corra, non te preocupes. A propósito, quero pensar que non. Non, a propósito non, pero tampouco se vai escapar, imagínate. Entonces se me está dando unha mala na cabeza. Igual sí. Mirade, cachos de carne, máis ou menos así, como vexamos, bonitos, esta parte. E mirade unha cousa, porque ides estar pensando, e non lle vai quitar nada. Estás tolo. Por que non lle quito nada, por exemplo? Texido conxuntivo, que ten por aquí, parte de tendón, que acabo de ver por aquí, mirade, esta parte dura, isto vai dar despois o que o coláxeno, esa cousa que é como medio gelatina, directamente, esa gelatina directamente é boísima. Aquí, mira. Non quito absolutamente nada, o que fago directamente é vir para aquí. O sal, moitas veces boto aquí, pode ir aquí directamente, así que non vos preocupedes. Mirade, a selar, empeza... O noso ruido preferido, unha tixola rustrindo e facendo das súas para que todos na casa empecemos a pensar que toca hoxe para comer. Moito mola. A xente que nos gusta comer, como a min, que nos gusta un pouco a cociña, este son é levarnos a outro mundo. Mirade, aí, isto por aquí tamén, evidentemente, imos movela un pouquichiño. Primeiro sal. Vale, importante, por qué? Porque algo de sal xa vai collendo, vai facendo un pouco de tona. Ai, eso é. Despois, cousas que estaredes a pensar, que eu fago moutras troleadas, pero a veces a cabeza inda emprego, Lidia, inda ti que penses que non, xa verás. Porque isto podría meter esta ola directamente ao forno despois, porque isto vai ir ao forno despois de selar xunto cas verduras, que xa vou empezar a traballar con elas agora. Pero é como complicadísimo na casa moitas veces se temos unha pota xa que ten esa tapiña perfecta, sen plástico, sin ninguna historia para ir ao forno, perfecto, pero a veces non a temos. E temos que comprar? Non. O que facemos é coller un pouco, deixame limpar isto primeiro, collemos un pouco de papel de aluminio e tiramos millas. Que quere dicir? Que nos agora vamos a facer unha tapa directamente nós, ímola inventar, pero tamén tede cuidado, porque, por exemplo, para poñer o papel de aluminio nesta tarteira un pouco redonda é complicadísimo. Entón, eu collo aquela que é máis sinxelo. Vou manchar un trasto máis? Sí, pero bueno, hecho que hai. Vale, aquí tiramos millas con isto. Mira como se fago a historia. Corto por aquí tamén, non te movas. E fago unha cousa tal que así. O medio en luniñas, porque vou acabar de marcalas aí, xa veredes. Despois vai todo pa diante. Mirade, aí. Que quede pequeno, sen pasarnos. Este é un tipo de corte que vai moi ben, por exemplo, para facer este tipo de guisos, pero como sempre digo, tranquilos. Están lavadiñas, e a pele todo, que hai xente que tal, hoxe mola comer. Por qué? Porque xa me dixecho da fibra, o da tona, sei que vas por aí e vou dicir, mira, non di cousas ao ceo, tamén as facemos nós e comémolas nós. Vale, cólleme a cebola, porfa. Ti es destes que van picando mentres van cociñando? Picando de comer? Cando cociñas na casa... A ver. Eu son lambón. Non digo do que estás cociñando, sino outra cousa. Non digo de probar a comida. Eu son lambón, pero non son unha persoa que me porte moi mal en eso. Eso é miña nai. Miña nai non é portarse mal todo tampouco, día. Depende, porque comer todo o día, moita xente tal. Miña nai, moitas veces, unha vez quitamos a costume de que empezara, cando facía guisotes, estaba pola mañá, traballaba pola tarde, tiña mañá un pouco libre, non iba ao ximnasio, entonces moitas veces decía, pasaba a mañá na casa cociñando porque lle encanta, eso é certo. Agora non, agora é a muller do ximnasio. Maruja agora non pisa a casa, está todo o día facendo... Pois fai ben. Home, claro, facendo un pouco de todo. E unha cousa importantísima é que ela non paraba de rillar todo o día, do que me estás a falar, non paraba de rillar. E engordaron uns quiliños, porque non paraba de rillar. Que estará a pasar? Home, que está a pasar é que estás comendo demais. Igual por aburrimento. Agora ao revés, ahora está así. Porque ahora non para. A ver, conta. Non é tan importante por como é o corpo, non? E moitas veces picamos máis que por aburrimento, pues falamos moitas veces da fame emocional, non? Pois hai cousas, podemos ter preocupacións, ou moitas outras cousas que podemos xestionar ca comida. Pero eu referíame que moitas veces comemos en automático mentres facemos outras tarefas, non? Pois, por exemplo, mentres cociñamos... Sen pensar, dis. Sen pensar, de pé, mentres estou facendo as cousas, as tarefas da casa, e pico aquí, mentres estou a traballar co ordenador, estou picando... Vale.
mentres vemos a televisión, por exemplo, que estamos un momento de ocio no salón, no sofá, ca televisión, en automático estamos a picar, non? E moitas veces comemos, xa non digo por fame emocional, sino en automático porque non somos conscientes. É un dos grandes males que temos hoxe en día, o comer en automático. Un exemplo. Dime. Vamos a tomar un café, e poñenos pois un doce, un pincho, non? Perfecto. Moitas veces o collemos sin darnos conta de que estamos a coller. Xa estamos rillando, sei o que dis. Porque está aí, en automático. Non nos paramos a pensar, mira, teño fame, non teño fame, apetéceme o que estou collendo. Non, en automático aí para dentro, non? É un problema que vexo últimamente que é o problema do século XXI, como vamos cas presas a todos lados, que os traballos, fillos, a casa, comemos en automático. Sí. O que pasa que eu penso que máis que automático é con preocupacións. A veces, cando pensas un pouco que diste de automático, estamos na casa en plan, que chamará automático ou tal, como é? Pois é un pouco eso, maquinilla, estamos preocupados pensando se chegamos ao outro lado, non? E de repente, do que é preciso, e moitas veces que ti falas tamén desa conciencia a hora de comer, de saber o que estamos facendo, de masticar, non? De estar relaxadiños e tal. De poñer o foco nas sensacións corporais, na sensación de saciedade. Vale. Moita xente non é capaz de identificar se está saciado ou non porque come pensando noutra cosa. Ou se comemos, por exemplo, vendo a televisión, que é moi típico. Sí. Se poñemos o foco de atención na televisión, comer pasa a ser un acto secundario en automático. Entonces, normalmente, paramos cando rematamos o prato que temos diante. Bueno, nese caso, para min é importantísimo. Agora, chega o perruqueiro, vou porller unhas rabiñas de Romeo. Deixasme, veña. Vamos para lo. O que imos facer o seguinte, coller un pouco de Romeo, ímolo meter aí nesa tarteira bonita. Romeo, que vou ter que comprar outra plantiña, Aquí consúmense ervas por todas partes. Outra máis, veña. Esta ben bonita por aquí. Os perruqueiros sabemos onde sacamos os nosos mioliños, Non é cortar por cortar, o ti que pensas, veña. A mí encántame isto. Aquí, un pouco de auguiña, xa vestí, facemos esta historia. O noso trapiño que sempre serve para estar aquí un cociñeiro sen trapo é pouca cousa e agora temos máis ou menos todo o que queríamos. Vale, o importante disto é ter as cousas no seu sitio. O que facemos é quecer un pouco ese Romeo no último momento, damos a última batida e remexendo prácticamente todo, esas verduras poderían ir directamente, pensade que agora isto, para que ese coláxeno, para que esas fibras en realidade podan desfacerse, non vale unha horiña de cocción. Ten que ser unha cocción lenta e tranquila. Por eso hemos empregado o forno, porque moitas veces, bueno, un pouco asemellase, salvando as distancias, por favor, asemellase un pouco a cociña de lume. A tranquilidade, a cociña, esa madeira, tal. Un pouquichiño, vale? Entonces, cólleme ese viño, por favor, e un chisco do caldo que temos aí. Agora empezamos a xogar un pouco de viño aquí. Ese viño ímolo empregar a última hora de todo. Isto xa vou apagar en nada. Por se queda algún tostado aí por dentro, tal, e xa o queimamos e botámolo nesa historia, e un pouco de caldo tamén. Imos facer o mesmo, mira, vou facer isto así, vou coller xa, onde está? Aquí, o meu amigo, o papel de aluminio, imos quitando estas guedelladas, a ver que se me pega aí, isto fora, porque despois é esperar un pouco, mirade, isto para aquí, e vou facer o seguinte, a ver se me axudas ti, que eu desto, moitas veces ca carne, empezo eu e despois vas cas verduras, mira, apagamos. Xa, carne para aquí. Mirade como imos poñendo as cousas bonitas. E tostadas, que non facemos por facer. Aí vai. Eso é. Vouche dar agora, para que así... Agora teño que aproveitar, Lidia, que estás aquí. Teño que aproveitar, como que non? Para que ela me vai axudando con algunha historia que moitas veces os cociñeiros estamos soliños aquí. Así que é o seguinte. Vou coller eu. Douche aquí. Isto para ti. E imos facer entre os dous un tándem perfecto para que? Para isto, mira. Eso é. Todo pa dentro, todo pa dentro, todo pa dentro, todo pa dentro. E así non fallo. Senón moitas veces o que fago é o seguinte, Fate tal, mira, por si acaso. Por si acaso, ese pouco. Eso é, mira, que parece que quere ferver porque ten ese lume, ten ese calor, E agora, eso sí, movemos todo o pouco que podería quedar para ir para dentro. Así. Eso é desglasar, non? Eso é, exactamente. Moi ben, como estás, Estás a feita, eres unha cociñeira xa con argot tamén de cociñeiro. Eso é desglasar, exactamente, eso é limpar. É un pouquichiño disto.
Vale, un chisquiño de caldo. Non precisamos moito, vale? Isto simplemente agora que se vaya facendo así. Ata metade. Así a tal, sí, máis ou menos. Por qué? Pensamos que as verduras ainda teñen tamén auga. E pensamos que a carne ainda ten auga. Isto vai ir un pouco para arriba. Ainda que parece que non se vai a consumir, porque a cocción é pequeniña, é tranquila. Vale, verduras que temos por aí. Un chisco de sal por riba de nada. Eso é. Aí está. E o que facemos é o seguinte. Así, non me mato moito, simplemente era para que vaya todo eso no seu sitio. Esta é unha medida perfecta. Tens que Sí, vamos a ir a abrir outro forno aquí agora, pero eso xa vai a estar. Por que digo que é unha medida perfecta? Porque fai que teña, vale, que sea un vapor perfecto para que quede aí, para que coza. Así que vamos un momentiño para aí e nos empezamos con outra cousa, vale. Vamos, eso é. Temos 160 graus, como vos contei. Moito cuidado aí, grazas. Listo, vamos palo tanto, agora o que temos que facer, xa sabes o que é un pouquiño de bechamel, pero sí que é certo que o que vamos a hacer é esperar un anaquiño de nada. Vamos a ir empezando metendo xa os rux aquí, porque despois hai que esperar tamén pola carne, entón non teño moita presa. Vale, cólleme un pouquiño de fariña, eso é, mirad aquí o que imos facer, imos xogar unha cousa ben bonita, e a manteiga tamén, vamos, eso é, ese rux, porque quero que vexan unha cousa chula. Despois vou ir facendo, iba pensando, vou facer ou non. Hoxe as placas da lasaña son placas precocidas, non teño que fervelas nin historias raras, polo tanto, imos facer unha cousa. Vamos meterlle lume a isto, imos deixar traballando, imos dar un par de trucos e despois volvemos para montar absolutamente todo, tamén con esa carne e con esa zaragallada un pouco tal, xa veredes. Mirad, aquí, cando falamos de bechameles, temos que un pouco pensar como queremos a bechamel, un pouco máis solta, menos solta, é unha salsa base en realidade, vale, como salsa base, pois moitas veces temos que ter en conta que imos facer con ela. Vamos a ver, teño por aquí un cazo pequeno, xa verás, cazo pequeniño, aquí está. Veña, perfecto, cólleme o leite tamén. Vale, porque isto sí que ten que facer unha cousa, ir pouco a pouco, tal, e así vamos enseñando, porque igual hasta teño un pequeno truco eu, xa veredes. Vas tentando leite. O leite vamos a quentar para despois meter no bechamel, porque moitas veces tal, digo, mira, hoxe vou facer, non quero fallar. Outro día fixeme un par de grumos porque estaba mirando para outro lado e digo, mira, volve os teus rediles se queres, é porque saibamos na casa que se pode facer moitas cosas, é porque. Vale, aquí, de seguido, esta manteiga, vale? Estaba falando un pouco de como queremos o bechamel. O bechamel, se queremos un bechamel máis espeso, un pouco máis de graxa e un pouco máis de fariña. Non hai trucos, vale? É dicir, se tes medio litro, pois uns 50 gramos, vale? 500 mililitros, 50 gramos, tal. Pero se queres un pouco máis espesiño, pois 40 ou 30 e vai quedar máis lixeira. Aquí eu sempre un chisquiño, por favor, de aceite, sempre. E podría ser simplemente aceite nada máis, vale? Eso é importante, sabí que ibas a preguntarme. Deixame un segundo, limpar isto, que está da carne, non pasaría nada, É unha cousa ben chula que vou facer hoxe, e desvelo que é. Cólleme o romeu, o seco. Eso é, grazas. Vale, aí tedes, romeu, vale? Pa dentro, así tal cual. Imos quentando, son ervas, tampouco unha especia, non nos flipemos, vale? E con isto, fariña, dun golpe. Aí o temos. E agora si, baixamos un pouco o lume. Cal é o truco principal para facer unha ruse que este máis ou menos ben? Vale, eso aí, quecendo, que ainda que estar, é que coza un pouquiño, como 2 minutos, e baixe un pouco a temperatura, porque isto é interesante que o comentemos. Vale, importante que coza a fariña polo sabor, vale, non pola cor, sí, basicamente tostado, moitas veces, acórdome un día, xa fai tempo, que estaba facendo eu algo aquí, non sei que fixen e dixenche, mira pai como ule, creo que era quinoa, algo así. Sí, pero algo que cheiraba a flocos de millo. A flocos de millo. Mira como te acordas. Eso. Non sei que era. Vale, pois era tamén por tostar. Moitas veces, cando tamén a propia manteiga, se lle das un toque de calorciño e non chegas a queimala, pero tóstala, xa deixa tamén un aroma totalmente diferente, que chamase manteiga noisette. Aí tes! Noisette. Sabe idiomas. Bueno, sí, idiomas sí. Non falo ben o galego para falar outros idiomas, pero bueno, hecho que hai. Aquí, o que vos dicía, lume pequeno, non deixamos de remexer, isto sí que é importante, e hoxe que temos máis ou menos 50 gramos de fariña, máis ou menos 50 gramos tal, pero só temos un pouquichiño de leite. Por qué? Porque imos facer tamén un bechamel co caldo, co propio caldo desa carne, que é como o que chamaríamos unha velouté, vale? Pero a camiño entre unha cousa e outra, sabor e máis sabor. Vas botar as dúas cousas? Sí. En vez de botar medio litro, teño 300... Metade. Exactamente. Bueno, en este caso é 300 e 200, vale. Pero mirarei tamén porque... Ollo, que é importante sabelo. Mira, aquí xa ten esa cor bonita. Entón, seguimos un pouco con isto. Xa está quente, Mirade como vai
de seguido e o leite boto yo xa. Perfecto. Apago. Entonces, agora que xa está leite, e o primeiro, nos primeiros intres é onde temos o maior control do bechamel, é dicir, aquí é onde poden sair os grumos. Hai moita xente que traballa cunha varilla, tal, eu directamente cunha lingua e nunca me pasou nada, eso sí, polos lados temos que ir dándolle. E agora, imos cortando ese bechamel que ten todas as ervas, neste caso se romeu, e mira como ule, imos botar o tal, e como isto ten sabor, moito sabor, o sal ainda non llo metemos. Pero agora, un pouquichiño de tal. Truco do bechamel. Non pares de remexer. Agora sí, non pares de remexer, coce esa fariña, hidrátase, colle ben de sabor, nos punteamos cun pouquichiño, evidentemente, de sal, imos mirando, e na última hora imos botar a noz moscada, pero na última hora, así que agora, deixademe aquí, nada, 10 minutiños máis tranquilamente que se vaya facendo e tal, e como xa vos dixen os meus truquiños, teño unha carne aquí xa medio afeita, e nada, nun chisquilichasqui, desfiañamos, trituramos e facemos de todo, porque a lasaña xa está aquí. Ai, Dios mío, como queima isto, macho. Sabes o que pasa? Mira, isto non lle mando facer a Lidia. Por qué? Porque queima de verdad. Hai unha cousa ben bonita, pois deixa que morna un pouco. Se morna un pouco é máis complicado despois de desfiañala. Entón ten que estar nese punto de que ainda está quente. É como as castañas. Aí, ben afiado. Ben afiado, sí, señor, Pois mirade aquí. Esta grasiña que a veces que dixen antes que me é interesante pro caldo que teño aí, ora fago un resumen, quitoa, vale, así un pouco, e vou na poñendo aquí. Vale, isto estuvo aquí, ao final, 3 horas. 3 horas, pero teño o bechamel feito, o caldo que me sobrou desa elaboración, e carne, que ven aquí, a ver, carne, mirade isto, isto non é película, isto é esta chevó. Se está 3 horas no forno, estou a pensar que nos dá tempo a asar verduras, a asar patacas, aproveitamos ese día do forno. Ou limpar a casa, facer cousas do traballo. Para aproveitar a electricidade. Hai xente que traballa dentro da casa, pero sí, no forno, podes facer moitas cousas, por suposto, eso é interesante. A mí parece unha dame magua, non? Que se este tanto tempo non se aproveite. Dame magua. Tar na televisión, tar na cociña desta chevó, non poder meter a boca aquí xa diante, de verdade. Mira, por favor, cociña tan bonita. Non queda ben, non queda ben. Se me poña a comer xa dirá tal. Non hai que pensar sempre en quedar ben. Bueno, sí, pero non hai que pensar sempre, pero de vez en cando hai que pensar. E sobre todo, ca xente que temos aí mirando. Esa xente merece o todo, Lidia. Esa que está aí merece todo. Esa non pode comer aquí. Sí, pero merece que estemos un respeto e que fagamos as cousas ben. Mirade. Esto, pa aquí, esto, pa aquí. Veña, quítame ese rollo laranxa e pono no seu sitio, lava as maus. Estamos xa a piques de acabar isto. Teño forno aceso, evidentemente, porque vou acabar a lasaña. Podesme relar un pouco de queixo? Sí. Agora nós, mentras Lidia rela un pouco de queixo, temos por aquí, vaya carne, amigos. Por aquí, as verduras trituradas, vale? As que estaban tamén ca carne aí, trituradiñas. Vou aproveitar isto que está aquí, xa me vale, para facer o seguinte. Mira. Baby. Baby. Aí estamos. Dixemos que vamos aproveitar todo. Temos pa tostas e pa todo. E tamén collo un chisquiño e de flipar. Un chisquiño deste caldo e vai pa dentro tamén. Por que? Humedecemos tamén esa carne que vai ser azaragallada. E tes por aí, xo verás. Hai unha cousa importantísima que a xente non o sabe, pero voulle dicir eu. Este caldo vai quedar para outras cousas. O primeiro, temos ese bechamel para dentro dun anaquiño e deixame aquí un segundo de nada, porfa. Déixame coller, onde vamos a empratar as míticas placas, esas de aí. Vale, son placas que precisan hidratar un pouco, van no forno, van precocidas, pero por eso ten que estar un pouco rezumenta a carne, vale? Isto é unha cousa que estamos a dicir que non parece unha parvada e non o é. Así que collo unha cullerada, e por eso creo que este ben húmida. Collo un pouco dese bechamel, xa que temos aí, mirad ese bechamel que agora medio quere callar co tempo, porque isto tivemos que deixar, saiu do forno e había que tal, vale. Un par de culleradas aquí, mirade. Hoxe nin tomate nin historia. Para que non pegue, non? Eso é, como sabe a rapaza. Para que non pegue, para que teñamos todo tal. Nin moito nin pouco. E que hidrate. Nunca me paso tal. E que hidrate, exactamente. E o que facemos é, volta que che vai. Mirade que cousa tan sinxela. E aquí, imos, por exemplo, coller así un garfo e empezamos a menear un segundiño de nada esta carne, que precisa un pouco máis de caldo, pero eu creo... está perfecto. Mira, sabes que falaba antes que falábamos de comer en automático? Sí, ves, dalle, podías aproveitar, pero...
Eso podía aproveitar para comer. A ver, automático, contame, sí. Algúns consellos, porque claro, falei do que non, pero non falei do que sí, Por favor. É importante, por exemplo, se estamos no traballo, que vexo moito, pois, en lugar de comer na mesa, si traballamos nunha oficina ou diante do ordenador, levantámonos, imos pois, á zona habilitada para comer, que moitas veces no traballo sempre temos unha zona habilitada para comer, Sí. e despois volvemos para a mesa ou volvemos para o ordenador. Sí. Se comemos solos na casa, non comer co móvil, non comer ca televisión, senón volver a poñer o foco na comida, a que sabe, que textura ten, que sabor ten, cal é a miña sensación de saciedade cando vou comendo. Bueno, facerme a pregunta, bueno, se parase a hora de comer, xa estaría chea, necesitaría un pouco máis, non? Poñer o foco na comida. Ben, sei por onde vas. Falar consigo mesmo e ser consciente, non? Que a comida non? non sexa un trámite, non? Ni fagamos outra actividade simultánea mentras comemos, non? Cando estamos comendo, só estamos comendo. Despois, pois, as preocupacións... Podemos falar. Ben, como que as senón, preocupacións, as tarefas que facer pola tarde, os mails que contestar, as chamadas, tal, eso despois. Cando estamos comendo. Así, hai non ser moito máis fácil facer decisións conscientes e axustadas ao que necesitamos. Perfecto. Bueno, eso entendo perfectamente. E ti entendes o que está a pasar aquí? Mira de cantas capiñas que fixemos. Ai, imos con esta última. Chegache así. Directamente, quero limpar as maus. Chégame perfectamente, porque agora, último cacho de carne, emparedado totalmente, temos que xa ir acabando, a xente debe estar flipando. Isto vai levar un pouco de todo esa última capa e de flipar, porque isto xa é vicio, Isto xa é vicio do Stachebo. Veña, última, metemos aí, facemos un pouco. Se estades a mirar como vou facendo as cousas, voulle meter sempre entre cousa e cousa un pouco de bechamel. E agora, aquí estades, estades bonitos. Collo as últimas, meto, mira como che vai, como vai callar. Isto hincha un pouco, así que non vos preocupedes. Agora, última capiña de todo, por riba, ese bechamel, dese Romeu que fixemos, que vaya empapando todiño. Aí che vai. Isto como na casa, que moitas veces di, como queda? Vai quedar tremebúndico. Ese queixo que me acaba de relar a miña xoia Lidia e temos todo listo. Isto igual endolambo un pouco, con este pouco. Quitamos trapiño, botamos queixo e o forno. Vamos que nos vamos, que hai que acabar. Mirade vos se non temos unha receita para dicir agora de campeonato. Agulla, desfiañada, perfecta e unha lasaña que con verduras, as propias verduras da cocción, vai facer as maravillas. Vamos, que nos quedamos aí en un chisquilichasqui. Despois de enfornar durante 20 minutos, máis ou menos, imos ter perfectamente feito a papar e a roer. Hoxe cociñamos lasaña de tenreira desmenuzada e verduras con bechamel de Romeu. Comezamos selando os anacos de carne nunha tarteira con chisco de aceite, sal e pementa, xunto coa cenoria, a cebola cortada, un par de dentes de allo e unhas ramillas de Romeu, para pasar a unha bandexa cun pouco de viño e caldo, tapando cun papel de aluminio para enfornar a 160 graus ata que estea ben blandiña. Mentres, facemos o bechamel, derretendo un pouco de manteiga xunto co Romeu e de seguido incorporar a fariña para cociñar un par de minutos engadindo leite quente aos poucos xunto co caldo de carne, un chisco de noz moscada e salpementar, mesturando ata conseguir a textura desexada. Agora, desmenuzamos a carne xa feita para mesturar xunto coas verduras trituradas e un pouco do caldo da súa cocción ata que estea ben rezumenta. Chega o momento de montar a lasaña poñendo unha base de bechamel, as placas de pasta por riba e a carne, facendo capas ata acabar con queixo relado por riba e enfornar uns 20 minutos. Así que prepara o garfo, que comeza a papatoria. Mamaíña o que saiu de unha agulla, Pero non unha agulla de fiar, non, unha agulla de tenreira, que puxemos a baixa temperatura para despois de fiañar con esa verdura, con ese caldiño, con ese todo que deixou unha bechamel de Romeu e toma lasaña, Lasaña, que pasa? Onde deixei o garfo? Eu que sei. Velo, levo para comer con calma. Ai, Dios mío, a lasaña do Stachebo, Auriño! O sea, que vas comela toda, en serio?